Parecenos interesante presentarnos este proxecto por 3 motivos fundamentais. En primeiro lugar, por darlle unha segunda vida a un edificio emblemático no centro de Santiago, no casco histórico. Por outro lado, permítenos a empresa como a nosa dar a coñecer o noso traballo. Penso que moita xente pode ter na cabeza que somos unha empresa soamente industrial. E o certo é que adicamos moito traballo e moito cariño a parte de decoración tamén, non? Que ademais facemos moi ben. Logo, a parte máis importante, penso que é a posibilidade de establecer sinerxías, colaboracións con outros creadores, como no noso caso, que fixemos un diseño de Alejandro Bao, que nos permitiu, ao final, poñer en común ideas, coñecemento, e ao fin e ao cabo, medrar como organización. Considero que este evento é moi relevante porque aquí en Galicia non se fan este tipo de eventos e ao final permítenos a empresas, artesáns, coñecernos e poñer en valor as cousas que estamos a facer e traballar. Nos vamos a traer a este espacio un diseño dun mostrador de Alejandro Bao que está feito con ferro, tratado dunha forma moi natural, simplemente cun barniz, que vai incrustado dunha forma armoniosa nun trozo de granito, e penso que vai aportar a este espacio un toque de artesanía, pero tamén de sofisticación e ao final de cultura de Galicia.